De novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Daniel Formoso, patrón maior de Muros e presidente da Federación Provincial de Cofradías da provincia da Coruña. Boa noite, benvido, señor Formoso, como estamos? Boa noite, bien, bien. Bueno, decíamos que costou, pero ao final conseguimos, eh? Sí, pues pido as miñas disculpas, pero bueno, no, aquí estou. Bueno, sempre aparecía algo polo medio que nos levou que xa queríamos fai tempo que que viñera por aquí. Empezamos, se lle parece, pola cofradía de Muros e logo imos á Federación, de acordo? Como está a cofradía de Muros, como pechou o ano 24? Bueno, a cofradía de Muros en sí non foi posiblemente das peores, porque non hai que queixarse sempre, sí que non estamos como anos atrás, pero bueno, imos estes últimos 3 ou 4 anos imos estando aí, entonces quero dicir que estamos entre 4 millóns e 5 de ventas, entonces bueno, pues vamos aguantando. Quero dicir que non son os mellores anos porque o sector en sí está mal en todas partes, e o Muros pues, é unha parte tamén, pero bueno, teño que dicir que esperemos que non vai ainda moito peor, porque bueno, vámonos aguantando. Poñenos un pouquiño os datos encima da mesa, cantos traballadores ten a cofradía, digamos que cales son as principales actividades, o marisqueo, a pesca, cantas embarcacións teñen, bueno, un pouquiño así para que o resto da audiencia tiña un pouquiño a referencia. Bueno, a cofradía de Muros é unha cofradía bastante que ten casi de todas as artes, menos o cerco, ten arrastre, ten artes menores, ten un marisqueo a pé, ten un marisqueo a flote, ten uns mulleros, ten casi algo de todo. Entonces, pois, unhas cousas van compensando por outras. Estes últimos anos o marisqueo, inda que tivemos unha baixa grande, pois, bueno, os precios tamén nos aguantaron un pouco e vamos aguantando. Como a socios, non chegamos a 200 socios, temos 20 e tantas embarcacións de artes menores, temos 30 de marisqueo a flote, sí, e temos sobre 74 mulleres e homens, que agora tamén estamos dicindo, como se dicía antes, mulleres, pero agora a pé xa hai tantos mariscadores, tantos non hai, pero bueno, xa hai mariscadores bastantes homens a pé, sí. Xa se vai. E aparte desto, fai pouco, ou estos días, ou reciente, que se daban uns permes, ou había uns permes para novas incorporacións, pero novas, pero quer decir que cando se van jubilando algunhas, pois damos. Usualmente esos pola Consellería, si eran 4, sí. Cando se jubilan, a mellor igual nin todos os anos se dan, e danse cada 2 anos, ou depende, porque vamos aguantando o mismo número. Xa. Isto foi de marisqueo a pé. Bueno, e Noia abría onte, digamos, ou abría ou retomaba a campaña. Vos, en Muros, como tades? Tuvestes parón, tuvestes como... No, sí, que casualmente os mariscadores de Noia máis os de Muros vamos, os de Muros veñen a Noia, os de Muros van a Noia, os de Noia veñen a Muros. Veñen a Muros, aí compartides. Sí, as mariscadoras a pé, como en Noia teñen moitos máis volumen que a nós, teñen 400 e pico, creo que son a pé, e nós temos 73, entonces veñen 75 de Noia, e nós vamos 73. E despois nos das embarcacións depende, veñen 100 e pico de barcos ou veñen os que veñen, pero nós non lle poñemos límites. E como está indo este ano? Os problemas que les tiñan, onte os datos e a noticia que nos publicamos en berberecho bastante cantidad, máis berberecho que a Meixa, un pouquiño máis pequeno, pero que apunta bastante ben. Bueno, quero dicir que este ano foi mellor, total foi mellor que o ano pasado, por conseguinte, ainda que non quero falar pola Confradía de Noia, pero bueno, situaron os precios, os de primeira, así que yo fui ben, porque chegou casi a 20 euros, foi a 19 algo de euros, pero xa o pequeno, xa o de cuarta, foi a 2 euros, entón tamén estamos sobre unha media de 10 euros. Despois os topes que teñen son de 3 kilos, tampouco é unha cantidad moi grande, non sei se os van a subir, dependerá, eso están levando eles poden subir ou baixar, que é o lógico que fajan eso. Claro, hai que dependendo da demanda, tiñamos que tratar sempre un pouco de regular a oferta e a demanda. Se non regulamos a oferta e a demanda, mal nos vai, porque pouco vale que teñas unha cantidad moi grande, que cho pagan moi pouco e ao final a xente vai ao mar a por cartos para ganar un sueldo. Como están as cofradías na provincia da Coruña?
Como podemos dar así unha foto e unha visión desde unha media de como estarían? Bueno, eu diría que bastante mal este último ano, o ano 2024, a verdad que diríamos que dicir máis ben que foi un ano bastante malo. Bastante malo, baixas en todo, en todas as capturas, tanto de marisqueo como de pescado. Temos un ano bastante malo, xa o 23 foi malo, en cousas se mellorou en algunhas zonas o marisqueo, noutras ainda foi a peor, pero o que hai que dicir que a verdad que foi un ano, xa casi diría pésimo, foi un ano malo na maioría das confradías, unhos aguantaronse un pouco máis, como acabo de dicir polo de Muros, a de Noia este ano foi algo mellor que o ano pasado, pero mal tamén como aqueles anos que tiñamos aí 10 e 15 anos atrás. Estes últimos 5 anos mínimos fomos sempre para baixo. O marisqueo, principalmente a de Noia, que lóxicamente é a máis grande de todas as galegas e das de España, aí afecta moito as riadas, non? Pois sí, eso das riadas, que foi a de Noia unha das principales, pero tamén casi todas as riadas. A vos que estades do outro lado, así un poquinho máis protegidos? Nos en Muros, claro, non nos chegan tantas riadas como a Noia. Noia teñen ali os ríos todos, ten o río Tambre, teñen os ríos todos, os riantines, todos os ríos, e a verdad que Noia ali afecta moito máis. Claro. Porque está mesmo na desembocadura dos ríos. Claro, porque, por exemplo, unha das cousas era que os mariscadores a pé tiñan menos... máis problemas, máis mortalidade, mentras que os de a flote, que aí hai máis profundidade e tal, aí estaban mellor os... Eso tamén ten que ver que os bancos marisqueiros ali en Noia tamén aumentaron un pouco os arenales un pouco, entonces claro, chegalle máis agua dulce, incluso da chuvia. Cando chove, están máis tempo con agua. Antes, eu empecé no ano 70 a andar a mariscando ali en Noia, sempre andabas con botas, en onde antes andabas con botas, agora podes andar de zapatillas. Entón, eso equivale que cando chove veñen aguas dulces, pois o marisco colle xa. E o marisco ten un problema, porque o marisco sí que lle gusta a agua dulce, é o que o mata, pero sí que o colle. Tamén a nos mata se ven demasiado, non? Sí, tamén, pero o marisco, sí, o marisco é verdad. Eu me recordo, cando era chaval, tiñamos o marisco e se viña a chuvia, temos incluso sacar a roupa de agua e tapalo, para que non bebera agua dulce. Entón, ese é un problema que, aparte de moitos que hai, moitos que casualmente agora se fala moito do cambio climático, eu para nada creo que sea todo. Por suposto que o cambio climático está aí. Teránse que algunhas especies adaptanse e outras non. Pero bueno, eu creo que hai máis. As rías hai que sanealas ben, que están como están algunhas. Entón, eu creo que hai moitas cousas que había que analizar e non culpar sempre ao cambio climático. Sí, o cambio climático eu creo que é de toda a vida. Hai un cambio permanente. A ver, o cambio climático todos sabemos que houve toda a vida, existeu. Agora, iso non quere decir que agora vaya un pouco máis rápido, que si é verdad. Tamén temos máis medidores, tamén temos máis cousas, tamén temos... Pero un pouco máis acelerado eu creo que si vai. Bueno, non nos metamos aí que senón eso non é o noso. Xa non levaría todo o día. Non chega o día, nin o ano. A cuestión... o problema está no embalse e o problema está na regulación dos embalses para soltar digamos que a agua cando a marea está baixa, que hai menos e entón hai máis mortandad, mentras que eso, que pasa entre as administracións, que pasa entre as administracións e a empresa, quen deberá de meter man aí, vostede como representante de todas as cofradías? Eu supoño que serían entre todos as administracións e as empresas, Aguas de Galicia e Intermar. Si que estamos fartos, nos ali non é as 4 confradías, sempre de mandar escritos e de facer algo. Nós sabemos que os envases se teñen agua, que os teñen que abrir. Nadie está en contra deso, sabemos que é así. Incluso moitas veces se ven que aban envases para coller agua, que non vai, e guardala para cando lle fai falta. Agora, o que non estamos de acordo é que abran cando está ao mellor a marea baixa. Eso sí que non estamos. Eu creo que as tecnologías que hai hoxe en día, os aparatos que hai para medir e todo, que podían controlar un pouco máis. E aí sí que nós estamos moito desacuerdos, tanto ca administración como a que non leve. As 4 confradías estamos aí sempre protestando polo mismo, e creo que algo tiñan que facer. A Consellería do Mar, cando plantexan isto, e vostede dende o Consello Galego de Pesca e todas estas reunións que teñen sectoriales, a Consellería do Mar e o Conselleiro e a Xunta de Galicia
non serían quen de ter unha normativa ou poñer unha normativa ou exigir este tipo de responsabilidades ás empresas? Pois penso que sí, pero claro, nós estamos cansados. Non é que non nos escoiten, é que nós cando nos escoitan, eso sí é verdad, pero claro, sempre din que van a mirar, a culpa sempre do demais, como a todas as cousas, a culpa sempre do veciño. Entonces, nós o que vemos é que algunha vez si abren as presas, con marea baixa. Entonces, o que teñen que abrir as que a marea chea cando está enchendo mal. Iso é lógico, e iso será o mismo, porque non estamos aí 30 ou 40 anos, cando a mellor tiñas a tope, tiñas que abrir. Pero os xa saben cando vai a chover máis, poden ir, porque teñen que esperar a estar cheo, tamén poden abrir un pouco antes. Claro, a marea sube que baixa cada 6 horas, cada 6 horas, e non me digan a min que non poden, eso non controlan, non sei cal é a razón, ou se é máis práctico, ou non sei exactamente. Ahora, que un día pode haber un daño ainda máis grave, porque un día se está mariscando e abren as comportas, igual pode haber ainda se non digo unha morte, pero pode haber calquer cousa. Non é solamente o marisco, porque xa estamos falando de vidas humanas. Si algunha vez, hasta ahora, creo, non sei, non se veu ainda nadie en apuros moito, pero se che abren cando a xente está mariscando, ali que lle chaman a misela, que están a bastante tempo e che ven agua, pois pode arrasar a unha persona, ou a dúas, ou a tres. E depois sí que habería que lamentalo, despois, por eso eu creo que si aí algo teña que facer. E a limpeza das rías e das bocanadas e todo isto, as dúas administracións tiñan que meterse aí a fondo, non? Que lle pasa ao sector do mar que tanta importancia ten cultural, económica, social en Galicia e digamos que as decisións políticas ou administrativas tardan tanto en dar solucións? Bueno, eso sí que non sería eu capaz de explicarlo, porque nos pasa a pregunta esa, facémola todos. Hoxe hai moita burocracia, cada vez hai máis xente traballando nas administracións, e cada vez máis papeleo, máis burocracia, e as cousas non se ven que se resolven. E cando se resolvense justamente ainda ao revés. Ese é o que nos preocupa. Depois dicimos, claro, é que non hai seguidores no mar, non hai seguidores no mar en outra parte. No mar sabemos que é un traballo duro, sabemos todos cando vemos ao mar, e os que andan, pero se ainda por encima cada vez son máis trabas, sempre a xente que realmente traballa é onde están as trabas e facendo cada vez... As dificultades, non? As dificultades cada vez máis e máis. Entón, eso non é atractivo para a xente, para atraer a xente para ir a traballar ao mar. E do mar necesitamos comer, sempre eu creo que necesitamos comer. Claro, e a importancia que ten, pero para os pueblos, para o sector, a economía que move todo... A pregunta que me facía, claro, é que, claro, é moi fácil estar nunha mesa, ditas un traballo, fixestes unhas oposicións, estás aí, escribes co bolígrafo, tens unha idea, a dunha xente, non digo todos, hai xente moi valiosa, por supuesto, pero hai xente que non sabe o que é o mar. Claro, está ali porque está ali, está administrativo, entón sacan normas a veces que non son as boas. E cando lle pedimos axuda, pois a veces ven tal mal e arrastro. En Galicia temos vos científicos, vos centros de investigación, somos referencia en Europa ou no mundo, ou no primeiro mundo. Que lle di o mundo científico ao sector do mar para combatir os problemas que ten? Bueno, aí tamén é outra pregunta que o que nos din a veces os científicos dinnos cousas que nós realmente non creemos exactamente en todo o que nos din. Porque os científicos a veces dicíanos que non había sardiñas estes anos atrás e estaba inundado o mar de sardiñas. E dinnos que fagamos vedas que ao final moitas veces non fan falta tantas. Sin embargo, si creemos que científicos tenos que haber, estudios cantos máis sabe mellor, pero tamén tiñan que escoitar un pouco a voz da xente do mar e dos que viven. A experiencia tamén vale moito. Entonces non sei, hombre, hai que creer nos científicos, por suposto, pero a mellor podían facer posiblemente puderan facer algo mellor, As vedas, quero dicir, nas especies que están na zona, que non se moven, non as peláxicas, por exemplo, a sardiña ou tal, claro, unha veda da nécora ou a veda da centola é fácil, porque non se desplaza a kilómetros. Bueno, exacto. Claro, a veda do pulpo supoño que tamén, non? O pulpo emigra máis, pero bueno, non tanto como a cabalo. Claro. Entón, aí, digamos que eu tamén teño as miñas dudas, non quero dicir que, supoño que é moito máis fácil dar datos e ofrecer datos sobre a veda da centola ou da nécora ou de tal,
que, por exemplo, da sardiña, non? Bueno, eso sí é verdade, pero era como cando falábamos da cabala, parecida a sardiña, Sí. que a sardiña sabemos que vai baixando do norte, vai polo sur, ou polo oeste, ou polo... E, ao final, cando viña que estábamos aquí, que había moitos barcos, eu si tuve un barco de arrastres, hai anos que non teño, que podías vivir casi deso, pois claro, que as cotas non che daban. Entón, ao final, non pescabas aquí, pescaban un pouco máis abaixo, en Portugal ou noutro sitio. Entón, eso era dicir que che pasaba pola porta da casa. Deixala pasar e vala buscar alá. Pois así nos pasaba. E cando a xente podía vivir, moita xente deso. Entón, hai cousas que nós non estamos de acordo. Depois, por encima, estás na Comunidade Europea, como pertenecemos todos, e quere dicir que, porque non temos todos os mesmos direitos e as mesmas obrigacións. Os barcos de arrastre marcháronse para Portugal, esa daquela o mismo, porque tiñan mascotas alá e teñen... Por qué? Algo está pasando que non funciona ben. E iso sí que estamos en contra a xente do mar, por suposto. Claro. Como se portan na outra cara das administracións? Como se portan a nivel de axudas, de subvencións, de axudas para embarcacións ou para o que sea? Tanto digamos que a autonómica como a estatal ou europea? Bueno, o que é autonómica ainda, sí. Bueno, ainda dicimos que ainda algo ainda llevamos sacando, ainda que temos que estar aí encima deles. A europea sí que hai fondos europeos que nos veñen axudando, o que a de Madrid, nada de nada. A verdade que non entendemos como cando houve estas riadas que non dean como un desastre e teñamos axudas, é verdade que non temos nada. E neso tamén sí estamos en contra. E as axudas, claro, a veces chegan os que chegan, pero a xente do mar o que quere vivir do traballo, non quere vivir das axudas. As axudas a veces fan falta porque a xente ten que comer, por suposto. Pero non é exactamente que quiramos as axudas os querémolas, como agora que queremos unha veda do pulpo e 2 meses de axudas, pero realmente nós o que queremos é vivir dos recursos e ter os recursos ben. As axudas, bienvenidas sean, por suposto. Da Europa veñen os que veñen, inda que cando veñen da Europa que nos fai a administración aquí, que é a Consellería do Mar, e quen leva o control deles, e, bueno, non sei se poden facer máis ou non, tampouco non sei. A veces tamén falamos cousas que a veces, igual nos pasamos a veces tamén. Hai cousas que xa sabemos, hai cousas que hai que cumplir, o que dicíamos antes, que como está a burocracia que hai, está mal feita, que eu personalmente creo que tiña que haber moita menos, pero hai a que hai. Entón, esas cousas non se cambian un día para outro. Entón, bueno, nós, o que temos que dicir, nós, polo menos as portas abertas temos as da Consellería, se é algo, despois temos que estar aí insistindo sempre. Pero sí temos máis daqui que de Madrid, eso sí que diría. E digamos que principalmente para o marisqueo, esta casa leva 30 anos de vida, Teresa Alnés, Canarias Baixas empezou hai 30 anos, e hai 30 anos facía falta hatcheries e produtores de semente. Van alá 30 anos e estamos, non hai semente, temos que importar semente, temos que importar agora berberecho e ameixa de Portugal ou de outros lados. Pois sí, é verdade, ti falas de 30 eu falaríache de 50, cando eu empecé a andar ao mar, polos anos 70 ou máis de 50, xa pasaba eso, non había gallo, pero quero dicir que tamén o das sembras é un pouco tamén peculiar, porque ao final a sembra, se non está ben traballado o sitio, moitas veces é tirar o produto ao mar e non é facer nada. Non vai arriba. Hai que saber ben a época que se sembra, que estea o terreno traballado, porque senón é tirar cos cartos ao mar. A veces sabemos que se sembra, aí pola parte de Ribeira, sembraron anos e anos babosa e non colleron ninguna, Entón, moitas veces hai que sembrar, pero hai que regular as cousas, saber cando se fan os traballos, ter a zona limpia, porque se non está a zona limpia onde sembras, é tirar con todo para nada. Iso é tirar os cartos. Quer dicir que a veces tamén botamos moitas veces a culpa á administración, nós tamén temos culpa, cando pedimos sembras, cando pedimos outras cousas, temos que saber, os sitios teñen que estar limpos, teñen que saber a épocas que se sembra, e que estean limpios, e despois deixálos reposar. O concepto de ir a pescar é, bueno, controlar as zonas, imos á sardiña ou imos á pesca de cerco e tal. O marisqueo, o mar hai que labrarlo como a horta? Pois eu diría que sí, se non se traballa, eu diría que sí. Pois limpialo, labralo... Falando deso, cando falamos da nosa ría, da Ría da Noia, que sabemos que é unha ría de moito marisqueo,
Ali, pois, nos anos 70, igual había 2 ou 3 mil barcos e personas. Salían máis toneladas nun día do que salen agora en toda a campaña. E quedaba aquilo todo traballado. Solamente no mes de outubro se quedaba todo labrado. E, pois, sí, ibas ás ameixas hasta finales de febreiro, a ostra hasta finales de abril, pero se quedaba todo limpio. Entonces, despois, sí, sembrabas algunha vez, pero dunha zona para outra. Entón, dunha zona para outra non pasaba nada. Sabemos que a parte da mixela, para os que non sepan do que se fala, de partes que cría millor, pero non medra tanto. Entón, sembrábase, deso sembrouse sempre. E sembrábase, claro, a principios de verán, e abríase sempre nas mesmas fechas, sempre a 1 de outubro. Agora cambiouse un pouco o sistema, traballase máis tempo, non sei, para a cousa será boa. Xa digo, como cando foi de eliminar ou de sacar a area, e ao final vemos que a mellor non foi tan bo, porque agora morrenos máis marisco, porque a mellor os bancos están máis altos. Bueno, eso digo eu, outros igual non están de acordo. Bueno, pero aí tamén, digamos que os científicos, os biólogos, axudan moito, non? Por porque supuesto. se poden poñer zonas de estudio específicas, de control, de tal, bueno, supoño que... Eu creo que estudio si está habendo, o que pasa que o que estábamos falando, as cousas non se fan dun día para outro. Bueno. E cando as cousas van ben é cando non se fai nada. Cando as cousas van mal, como ahora mesmo, que se está pasando uns anos moi malos, a xente ahora está a ver que se fai, hai que facer, isto, claro, é verdade. Pero iso pasa sempre. Que amenazas ten o sector? A parte das que dixemos, o sector ten medo, e cando falo do sector falo das cofradías, de todas, unhas máis ou outras menos, porque lle pode afectar, pois, por exemplo, a Altri lle afecta máis a Ría de Arousa que a Ría de Noia, pero a eólica mariña pode lle afectar a onde a poñan. Bueno, cales son as amenazas que ten o sector? Bueno, as amenazas, claro, si cada vez... A parte da burocracia de que o barco ten que non sei que ter e que ten que levar unha cámara para inspeccionar de non sei que... Si, cantos máis problemas que aí, lóxicamente, eu creo que... máis problemas casi sempre a xente que quer traballar. Por supuesto, cando ti che sacan espacios onde ti traballas no mar, están che sacando espacios, tes menos. Pasa cas eólicas marinas, que se nos collen esos, cando nos vedan sitios, zonas que non a mellor non teñen por que facelos. Agora están cos pataláns, con esos long isles que están poñendo para as bateas en algúns sitios, que tamén están ocupando moito, os mariñeiros, claro, sitios marisqueiros, son claro, din, pero vamos a ver, sean como sean, se estamos pescando aquí sempre, non nos quitedes, sabemos os líos que houve, coa mesilla, máis cos perseveiros, cada un defende o seu. Xa. Eu digo que ten que haber de todo. Pero todos temos Todos temos que vivir todo, pero hai que vivir todos, pero por eso hai que ser consecuencias que todos teñen que vivir, non solamente uns tampouco. Claro. Sí. Entonces, eso hai que chegar a entenderse. A xente que vive do mar, debíamonos entender todos, sea que tanto ten que teñas un cerquero, como un arrastrero, como que seas un marisqueador, ou andas con betas, ou andas con betas, ou andas que... O que sei, eu creo que se vives do mar, debíamonos entender e defender todos o mar. Que eu creo personalmente que o mar si ten futuro, pero hai que cuidalo, por supuesto. Dixémolo antes, dixéstelo ti que a terra se non se cuida tamén vai a nada, entón é o mismo. Sí. Lle preocupa moito Altri o sector? Tanto como se di, máis, menos? Eu realmente non o sei exactamente, porque claro, depende con quen fales, algúns din que sí, outros din que non, sempre hai aí unha discusión que eu personalmente tampouco sei, porque claro, por eso diríamos que ter uns estudios, creer na xente que nos din tamén. Entonces eu realmente non sei que diría aí porque depende con quen fales. Pero na Ría de Arousa hai bastante preocupación, bueno, moita. Porque tamén lle afecta máis, É normal, porque ti cando ves a túa zona, é como pasa a nós co río do Tambre, o que estábamos falando antes da ría de Muros e Noia. Sí. Entón, a eles pasa o mismo. Iso é normal. Pero quero dicir que, claro, nós temos que estar... O que sí temos que ter cuidado é defender o noso sector, pero defendelo ben. E tamén defendelo no que haga que defendelo. O que non podemos estar en contra de todo tampouco. Se realmente hai algo que non faga daño, como falamos das eólicas, se os poñen en algunha zona que fagan o menos daño, non estamos en contra. Estamos en contra cando se sacan espacio, sitios de traballar, a xente que vive do mar, que vive en familias e familias, máis en Galicia, sabemos que Galicia non hai outras zonas. Entón, ese é o que queremos nós, que se controlen as cousas ben. Non queremos na lei da selva tampouco. Pero bueno, como suelen decir algúns, con sentidiño. Ese eu aposto por el, porque é o máis importante, non? O sentidiño para todo. Claro, porque para senón non tampouco decir non por imperativo, non, isto non, tampouco. Pero
a ver, pero as cousas sí, e cada un que non lle pareza mal a nadie, que defende o seu pan e o pan dos seus fillos, Porque moitas veces, este protesta por todo, non exactamente, pero hai veces que tamén. Por iso eu digo que hai que ter un pouco de sentido. O sentido común tamén debe traballar para todos, tanto para unha xente das empresas como tamén para a xente do mar. Imos, bueno, estamos tocando xa casi coas mans a primavera e logo ven o verán. Apunta ben o sector, apunta que veñan aí uns mesiños que poidan sacar un pouco este novarrón ou esta borrasca que temos encima, o sector. Bueno, non sei, no marisqueo de momento vese marisqueo non moitas zonas, non sei nas zonas de Ferrol, as partes un pouco máis do norte, pero por aquí pola nosa zona si se ve marisco bastante pequeno, incluso en pulpo, hai pulpo pequeno que se ve bastante, por iso agora queríamos parar unha parada de 4 meses para darlle, porque o pulpo é unha especie que desarrolla moito, entón por iso digo que hai que cuidar as cousas con sentido, non tampouco esperar que se faga todo. Hai cousas que si veñen por si solas, porque hai especies como chegamos a falar, non sei se me vas a preguntar, pero bueno, como a anchoa que desapareceu completamente destas zonas de por aquí, e agora hai anchoa por aquí, e outras especies, a sardiña, tuvemos anos sin sardiña, e agora apareceu sardiña, quer decir que a veces, incluso a naturaleza, hai ciclos para todo, entón, incluso a naturaleza moitas veces nos leva ao sitio. Claro, non depende só da Ría de Arousa ou de Galicia. Claro, é o que dicía eu antes tamén polo marisqueo, se déramos conseguido un pouco a oferta que a demanda, pois ao final sacas uns mesmos cartos sin tantas cantidades desastrosas. Neste é o mismo, había que regular un pouco as cousas. Bueno, estamos, co tempo baixenos, señor Formoso, que, bueno, hai moitísimas cousas que me gustaría plantexarlle, pero chegamos ao final do tempo, e me gustaría, resuma vostede co que queira, que lle gustaría decir deste pase por aquí, que hoxe para o sector ou para a audiencia de Canal Rías Baixas? Bueno, eu diría que a xente que anda ao mar, que teña un pouco de fe. Eu penso que o mar si ten futuro, algúns que teñen seguidores e outros non, se teñen fillos ou alguén que quira ao mar, eu si penso personalmente que o mar ten futuro, pero si que hai que cuidalo. E que non se desanimen, que hai que... E nosos que estamos nestes sitios dirigindo un pouco, tanto as federacións como as confradías, pois toca nos luchar un pouco, poñelo frente, estamos aí no primer frente. Pero bueno, eu diríalle que sí, que o mar ainda creo que sí hai futuro. Pero hai que cuidalo. Bueno, en eso, que acerte. Polo menos é a miña esperanza. Que acerte. Polo menos é o que eu espero. Que acerte, que eso será bo para todos e para Galicia. Señor Formoso, foi un placer contar con vostede. Despois de tantos intentos. A miña disculpa de novo. No, este era unha broma. Son coincidencias. Este era unha broma. Non porque non quixera vir para nada. Isto foi unha broma. Foi unha broma. Lle agradecemos moito que haya habido hoxe connosco. Hasta unha vindeira ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Pues nada, gracias a vos. Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos con Daniel Formoso, patrón maior de Muros e presidente da Federación Provincial de Cofradías da Coruña, con Juan Carlos Blanco, investigador sobre Colón, e con Javier Farradás, tesoreiro da Asociación Cultural de Celso García de la Riega, e con alcalde de Caldas, con Jacobo Pérez, o novo alcalde de Caldas desde fai un par de meses. Así que a semana que ven máis é mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saudos.